Se pensas nun castro? Esta é a imaxe que che ven á cabeza. A casa circular, a forma arquitectónica máis común durante máis de 6.000 anos. Inicialmente, a pedra utilizábase canta materiais perecedoiros para a súa construcción ata a segunda idade do ferro, cando a pedra é xa a protagonista nestas edificacións. No seu interior, unha única estancia, cun poste central que soportaba o teito e un fogar ou lareira para cociñar. Pouco a pouco, estas vivendas foron evolucionando. Ampliáronse con espazos adxacentes como obradoiros ou almacéns para excedente agrícola e agrupáronse e protexéronse con murallas e fosos, símbolos da súa fortaleza, ante a crecente xerarquización social e unha maior competencia entre comunidades. A chegada de Roma incorporou no territorio unha arquitectura inédita, con novas formas, usos e técnicas de construcción. Chegaron a formar auténticas cidades, deixando tras de sí as pegadas que agora podemos percorrer na provincia de Pontevedra.